Damos comezo ao pleno extraordinario. De acordo, bos días a todos. Comezamos o pleno extraordinario de 24 de abril con dous puntos na orde do día. O primeiro deles era a modificación do proxecto Mellora da accesibilidade dos servizos urbanos na Estrada Nacional 651, o marxe dereito sentido Ferrol, e a solicitud da Deputación Provincial da modificación do convenio de cooperación. Informa, secretaria. A Comisión Informativa de Urbanismo, Obras e Servizos, en sesión extraordinaria celebrada o día 21 de abril de 2025, no punto da orde do día referente á modificación do proxecto de mellora da accesibilidade dos servizos urbanos na Estrada Nacional 651, marxe dereito sentido Ferrol entre os puntos kilométricos 21 máis 270 e 21 máis 540 en Cabanas, ditaminou favorablemente con 5 votos a favor dos representantes do Partido Popular e Grupo Socialista, ningún voto en contra e 2 abstencións dos representantes do BNG e Grupo Mixto, o dictame que se lee literalmente. A proposta de adopción de acordo do Pleno é a seguinte. Primeiro, aprobar o proxecto modificado presentado con registro de entrada número 2025-430 de data 10 de abril polo enxeñeiro de Camiños Antonio Durán Maciñeira cun orzamento de 481.295,71 euros e 101.072,10 euros de IVE, o que importa un total de 582.367,81 euros para a execución das actuacións modificación proxecto mellora da accesibilidade dos servizos urbanos na Estrada Nacional 651, marxe dereito sentido Ferrol, entre os puntos kilométricos 21 máis 270 e 21 máis 540 en Cabanas, tras a revisión de prezos de dito proxecto. Segundo, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a modificación da cláusula 3 do convenio de cooperación formalizado entre a Deputación Provincial da Coruña e o Concello de Cabanas, polo que se instrumenta unha subvención nominativa para o cofinanciamento das obras modificación proxecto mellora da accesibilidade dos servizos urbanos na Estrada Nacional 651, marxe dereito en sentido Ferrol en Cabanas, achegando á Deputación Provincial da Coruña o importe de 180.000 euros para a execución de ditas actuacións en canto á porcentaxe de financiación propia motivada pola revisión de precios do proxecto. Terceiro, a vista da modificación do proxecto mellora da accesibilidade dos servizos urbanos na Estrada Nacional 651 e o prazo de execución establecido no mesmo, 6 meses, solicitar á Deputación Provincial da Coruña modificación do cláusula 13 do convenio de cooperación suscrito relativo ao prazo de vixencia ao convenio por un período de 2 anos. Cuarto, dar traslado ao presente acordo á Deputación Provincial da Coruña. Ben, pois, evidentemente, o punto que xa tratamos en comisión a principios desta semana é a modificación do proxecto da humanización para poder realizalo ou leválo adiante co diñeiro actualmente disponible, pois facíamos menos tramo lineal, por así decirlo, completo en todo caso, con todos os servizos, e intentando, evidentemente, achegar a mellora neste tramo, neste percorrido, para que o que se faga, evidentemente, pois, quede o mellor posible. Non sei se señora Rodríguez. Bo día de novo a todas e a todos. Bueno, aquí estamos. 22 meses despois. 22 meses. Dos cales, 4 xa pasan da prórroga especial que concedeu Diputación para a realización desta obra. E agora nos vemos en pedir 2 anos máis. A ver que pasa. Bueno, este é un proxecto que vai mellorar sustancialmente a zona urbana en materia de accesibilidade, de seguridade viaria, así como en servicios, con a renovación de canalizacións, de abastecemento de auga, de pluviais e de saneamento, que están bastante estragadas. Tamén se que van cambiar as luminarias a LED. Bueno, é unha obra, pois, completa. E un proxecto que non podía esperar máis. Nós así o veíamos e así o vemos. No noso mandato, acadamos esta subvención nominativa da Deputación da Coruña, son 180.000 euros, como ben acaba de decir, para axudar a levar a cabo esta obra. Sabemos que as circunstancias, bueno, as que todas coñecemos, despois da pandemia, a guerra de Ucrania e que a subida de precios, pois fixeron que este proxecto quedara deserto, como xa vemos dicindo moitas veces, como todo o mundo sabe. Desde que vostedes entraron nesta alcaldía, se anduvo a perder o tempo totalmente, maniobrando para non facer a obra, non movendo ningún dedo. Despois de insistir e insistir, tras un acordo plenario, pois chegamos ahora a este momento. Vaise dividir a obra en 2 fases, como se lle propuxo desde aquí, desde a oposición, para buscar unha alternativa que se poida levar a cabo.
Desde hai 22 meses, cada día que pasa, cada minuto, cada segundo, o precio da obra vai aumentando. Como todos sabemos, as consecuencias das crisis mundiais as pagamos todos e todas. E vostede sempre o mesmo, a perder o tempo. Non lle doen os cartos, como non son seus. Na documentación vemos agora que se prioriza pois, empezar pola parte de arriba do proxecto. Queremos imaginar que o redactor deste proxecto foi o que veu máis viable. Pero tamén lles digo a vostedes, de nada vale facer esta obra se non hai unha continuidade, unha segunda fase. De nada vale. Queremos que se comprometa xa a dar os pasos necesarios para esta segunda parte da obra, como buscar financiación ou autofinanciarse, bueno, o que vostede vexa. Pero empece xa. Cada día que pasa é un día ao revés. Nada máis. Señor Varela. Ben, moitas grazas e bo día a todas e todos. Desde o BNG creemos que este proxecto de humanización descafeinado que hoxe se somete a votación é un resumo perfecto deste goberno municipal e da súa incapacidade política. Lembremos, vostedes chegaron ao goberno no 2023, quedoulles listo un proxecto verdadeiramente transformador que atendía as reclamacións e as necesidades da veciñanza e daba solución a moitos problemas que ten a zona do Areal. Porén, pois, atopámonos cun alcalde e un equipo que decidiron meter este proxecto baixo chave nun caixón. Dicían que non era necesario, xogaron a sementar discordias e enfrontamentos veciñais comparando os investimentos nas zonas rurais. Están os comentarios nas redes sociais para todo aquel que o queira ver. Dicían que a obra era moi cara e que o Ministerio debía aportar máis, algo co que coincidimos, pero que non xustifica, en ningún caso, a inacción do Concello do Goberno Municipal ante o que eran e seguen a ser unhas necesidades xustas. Xustas e urxentes. Ante isto, en xullo de 2024, e despois de preguntar unha e outra vez neste pleno, pois trouxemos a este pleno unha moción na que instábamos a levar a cabo xa esa obra. E o pleno deixou clara a súa vontade de que a obra tiña que facerse. Pero non foi ata agora, 9 meses máis tarde, que presentan aquí o seu proxecto de humanización. O seu proxecto de humanización. Pero que resulta que o que aquí presentan non é o proxecto de humanización que o pleno lles instou a levar a cabo. Presentan aquí unha versión cutre, unilateral e injustificadamente amputada na que se actúa sobre a metade da superficie do proxecto original. Unilateralmente porque isto decidiuno vostede, sen falar nin consultar a ninguén, como se tivese maioría absoluta, que non ten. Cando realmente vostede está en minoría, ou máis ben poderíamos dicir que está só ante a inacción dos seus compañeros de partido. E sen deixar, tal e como lle pedimos na comisión, que comparecesen o redactor dese proxecto e o arquitecto municipal para dar as explicacións técnicas que consideramos necesarias. Tamén, injustificadamente, porque en ningún caso se justifica a selección da zona de actuación, deixando fora o punto negro de mobilidade e accesibilidade como é o encontro nacional co cruce do día 8. E facendo actuacións de canalización que van ir morrer a unha zona sobre a que non se actúa e que é susceptible de inundacións o que a priori semella que as vai empeorar. E se non é así, que non lo expliquen técnicamente, pois esos técnicos que nos pedimos que comparezan e que vostede se negou a que comparezan. Pero tampouco unha cuestión de custe, porque a pesar de que vostedes dicían que era moi caro, hoxe veñen aquí querendo que lles aprobemos un proxecto que, ocupándose, como dicíamos, da metade do trazado original, costa 50.000 euros máis. Uns 50.000 euros que, por certo, non achega ao Ministerio, senón que o mesmo Concello para o cal, segundo vostede, era moi cara a versión original. Agora 50.000 euros extra non lle parecen caros, señor alcalde? Entendemos, polo tanto, que esta reducción no proxecto non pode responder máis a que caeron da burra da súa propia incapacidade. Non se creen capaces de facer nada mellor e a verdade é que nos temos que dar esa razón, porque vendo os seus antecedentes, a desidia e a falta de ganas de traballar, desconfiamos ata que desta obra pois, poida verse chegada a bo porto. Porén, como dicíamos,
en contra dos seus argumentos de 2023, as actuacións nesta zona son urxentes. Nós non imos bloquealas. Non imos bloquealas, pero tampouco lles imos deixar que faga vostede o que lle dé a gana. Nós non imos condoar a súa forma de actuación unilateral e alá coa súa conciencia que llo permita, estaremos vixiantes. Continuaremos exixindo as explicacións que ten pendentes e faremos o que este na nosa man para que comparezca de verdade para explicar por que a humanización non se realiza completamente cando era a vontade do pleno. Non era facer unha versión amputada, era facer a humanización, o proxecto original. Por que se reduce a metade? Por que estamos pagando 50.000 euros máis? Por que despois de 6 anos de posicionamentos en contra, agora o Partido Popular de Cabanas considera que esta obra debe ser levada a cabo? Continuaremos lembrando que esta obra, tal e como a presentan, é unha emenda a todos os argumentos que sacou o PP para atacala no anterior mandato. Todo o que non lles valía, como financiamento municipal, mantense, pero nunha versión recortada, menos ambiciosa, menos útil para a veciñanza, desconectada do proxecto completo para máis inri e máis cara. Continuaremos exixindo, tal e como levamos no programa electoral, que esa humanización completa en todos os tramos urbanos da Nacional 651 ao seu paso polo Concello, desde a Ponte de Pedra ata o Rego da Moa, estendendo ata o cruce do Camiño da Veiga para permitir un tránsito peonil seguro ata a Escola Laica e a área recreativa, e actuando sobre o punto negro de tránsito e que asuma o Ministerio de Transportes como administración responsable. E continuaremos petando en todas as portas para pedirlle a todas as administracións responsables as actuacións necesarias para que a mobilidade peonil sexa unha acción factible e segura no noso Concello e non a carreira de obstáculos e perigos que hoxe en día. Como dicíamos, esta obra é un gran resumo do seu goberno. Actuación unilateral e antidemocrática, ignorando a vontade do pleno, opacidade, falta de diálogo, transparencia, incoherencia entre a palabra e a actuación, ignorancia das necesidades de veciñanza, incapacidade, falta de traballo, iso sí, moita propaganda. Cabanas merece máis. Señor Prexardín. Sí, bo día a todos e a todas. Ben, o proxecto, tal e como está presentado, pois xa vemos cal é o fondo del. O análise así un pouco por riba, non? Vese perfectamente que coincide cunha das partes que estaba previsto para actuacións nacionais 651 que se veñen formulando pois dende a noite dos tempos. Dende 2023 que os veciños solicitaron esta corporación aprobou unha moción demandándolle a demarcación de carreteras do Estado unha actuación que facilite a mobilidade peonil. E subliño a palabra peonil porque o que vexo aquí faino parcialmente. Parcialmente porque, aínda que actúa nunha zona que, é de tránsito, efectivamente, faino sobre unha das marxes, realízase a actuación sobre unha das marxes, e o encontro onde unha veciña de Cabanas foi atropelada, o único que merece é un paso de peóns na parte moi entrada do Camiño das Cavadas, en vez de facelo máis para baixo onde se pon o cedo paso do Camiño das Cavadas, que foi a zona onde foi atropelada esta veciña. Fan prevalecer o paso de vehículos sobre o paso de persoas, que é o que sempre buscou a cidadanía, o que aprobou no seu momento pleno, e que hoxe aquí están traizoando unha vez máis. Quero dicir traizoar, que é unha palabra bastante forte, porque xa estamos cansados de ver como se pelexan por facer obras irrealizables e non son capaces de sacalas adiante. E non lles boten as culpas ás crises nin a cousas desas, porque a anterior licitación presentouse unha empresa e determinouse que non era competente para executala. Digan as cousas polo seu nome. Porque temos documentación que vimos os concelleiros e non temos por que mentirlles aos veciños e veciñas. Esa é a realidade. Que veñen aquí a facer unha obra que, é necesaria. Sí, nós non nos imos opoñer a ela, sempre intentamos mellorala, sempre que se nos deu oportunidade de participar, sempre lles dixemos que tiñan que atender alegacións que se presentaban en relación a esas obras, e
vostedes o único que fan é acordos de despacho. Acordos de despacho. E digo vostedes, porque nós nisto non participamos absolutamente en nada, tivemos a nosa opinión, evidentemente, e decidiron outros. É que hai que poñerlles nomes e apelidos a quen decidiu isto. Foi vostedes só? Ou acordouno con alguén máis? Esa é a nosa pregunta, porque non o sabemos. Sabe que na comisión nos estivemos, verdade? E sabe por que nos estivemos? Porque precisamente unha das cuestións que argumentou o voceiro do BNG foi que nos demandamos, como os veciños, que a demarcación de carreteras del Estado asuma a súa parte correspondente e alícuota coa realización destas obras. Non só aquí, senón tamén en Laraxe, no Pereiro, no Peón, en Pedreiras, na Torre de Porto, Cardeita. E resulta que vostede outro día, na comisión, dinos que, claro, vostede xa falou con carreteras e xa acordou con carreteras facer a rotonda de Cardeita e máis a rotonda de Laraxe. Que a rotonda de Laraxe é a primeira noticia que tivemos nesa comisión. Ou seja, vostede acorda, fai, desfai e non sabemos con quen. E non sabemos con quen e en principio entendemos que coa anuencia de outros membros da corporación, evidentemente, porque isto non pode ser, non é posible, a non ser que haxa outro tipo de acordos, que son lexítimos, non decimos que non, pero polo menos defendan os seus proxectos, tal e como os presentan aquí, e explíquenlle aos cidadáns que é o que están facendo. Moi sinxelo. Dende o noso punto de vista, pedímolo na comisión, reiterámolo aquí, hai que demandar a demarcación de carreteras del Estado a parte que lle corresponde para a humanización. Que vostede acordou con demarcación de carreteras del Estado en connivencia con alguén máis, porque vostede non fixo só, evidentemente, que lle fixeran a rotonda de Cardeita e a rotonda de Laraxe é unha cousa que fixo vostede pola súa conta. Sen pedirlle opinión a ninguén desta conta. Polo menos a nós non a pideu. En ningún caso. Entón, pois, evidentemente, intenta que apropiarse destas obras, intenta empeorar a situación. Nos entendemos que aí, efectivamente, o cambio ou a realización desa obra nesa zona ven dada polo reventón que houve de saneamento no Camiño das Cavadas. É unha necesidade, evidentemente. O que está pasando ali hai un grave problema, pero é un problema derivado tamén do deseño das infraestructuras que fixeron. Estamos buscando a información necesaria para entender por que está rompendo sistemáticamente o saneamento en varios puntos do Concello despois de que se levaron a cabo unhas obras na Praia da Madalena. E o Camiño das Cavadas, o cruce do Camiño das Cavadas con a Nacional 651 non é máis que outro exemplo deste deseño deficitario e improvisado de infraestructuras. Evidentemente, todo o mundo sabe que a auga baixa para a zona do areal, a zona comercial e todo iso. Esa zona está preparada parcialmente porque xa houve varias actuacións, pero non creo que esteña preparada para solucionar o insumo que lle vai provocar unha mellora na parte media. De feito, os cruzamentos de auga que hai uns metros máis arriba, seguen sen resolverse. Está cruzando a auga do lado da Estrada Nacional 651 e, ademais, ao cruzar, o que fai é encher de limo e lama e todo iso a beirarrúa do enfronte que limparon, como saben ben, recentemente. E aí non actúan, aí non fan nada. Quen ten que a que porta hai que chamar? A porta de demarcación de carreteras del Estado, pero vostedes non se atreven e por iso teñen a nosa abstención. Simplemente por iso, a parte das cuestións que lles manifestei antes. Pois porque non tiveron a valentía de pedirlle a demarcación de carreteras del Estado no acordo que se faga cargo do resto da humanización. Non tiveron esa valentía, por iso non teñen o noso apoio. Están traizoando os veciños, están traizoando a quen lles dixeron unha cousa en campaña e agora veñen con outras cousas. Aquí queren aprobar outras cousas. É tan sinxelo como iso. Nada máis. Moitas gracias, señor Pesardiña. Vou comezar polo final porque simple e llanamente é falso
É falso, é así de claro, que eu lle pedira a demarcación de carreteras ao Ministerio de Fomento ou chegáramos a ningún acordo de facer as rotondas. E se outro día o entendeu así na comisión, pois explícome ou inténtome explicar un pouco mellor hoxe. Eu manifestei na comisión desta semana, como falamos, que mantive unha reunión precisamente coa demarcación de estradas de Galicia e en Coruña, pero o que lle pedín foi precisamente que achegaran a súa parte para a humanización, non as rotondas. Eu lle pedín a demarcación de carreteras que achegara a súa parte para a humanización das obras, como fixo noutros lados. E precisamente o que eles responderon foi que primeiro consideraban, pero consideraban eles, baixo o seu criterio e baixo a súa decisión, que estaban máis interesados en facer outras obras, como vostede ben mencionou, as rotondas de Cardeita e de Laraxe, antes que contribuir ou axudar ou promover as obras de humanización. Pero aí non houbo ningún acordo. E máis, eu fun a pedirlles precisamente a súa achega e a súa parte na humanización. E a resposta que me deron foi esa, pero non houbo un acordo ou algún tipo de trato polo cal eles facían as rotondas e xa estaba. Co cal, pois, se non quedou ben explicado o luns, pois, sinto, intento explicarme un pouco mellor agora para que quede ben claro esa situación. Non houbo ningún tipo de acordo porque esa decisión a tomaron eles. E eu, aínda así, pois, manifesto a miña oposición contra esa opinión porque creo que unhas obras como son as das rotondas de Cardeita e Laraxe non son excluíntes da humanización. E considero que poderían achegar ambas cousas ou podería facerse ambas cousas incluso ao mesmo tempo. Eles non o consideran así. Pero ir, fomos alí. E pedir, yo pedimos. Eso, por suposto, non teña ningunha dúda de que foi así. E seguiremos intentando pedirlles que contribúan pois, nunha seguinte fase da humanización porque consideramos que é o mínimo que debemos intentar, que contribúan nunha estrada que da súa titularidade a mellora e a humanización. En resposta ao que decía o señor Varela do BNG, eu teño que dicirlle que non é un proxecto descafeinado, nin moito menos. É un proxecto que é máis curto na súa lonxitude, como vostede ben dixo, abarca máis ou menos a metade do anterior, é certo que non é toda a lonxitude, pero tamén é certo que no que se fai é máis completo os servizos que leva, porque leva soterramento de máis liñas de teléfono, incluso un cable, se non lembro máis, de telégrafo, o de electricidade, o alumbrado público, o cambio da recollida de augas pluviais. Había cousas no anterior proxecto que sí que viñan incluídas, pero non viñan todas en todo o trazado. Neste caso faise menos, pero no tramo que se fai leva todo, é completo, con todos os servicios que poidan necesitarse incluso no futuro. E, polo tanto, pois sí, considerei que prefería hacer un pouco menos, pero que fora completamente con todos os servicios. Polo tanto, eu non considero ni moito menos que sexa un proxecto descafeinado. Ao contrario, creo que é un proxecto máis completo e que se fai un pouco menos para continuar cunha segunda parte, pero é un proxecto completo. E que o que busca precisamente é que unha vez rematada esa parte non haxa que volver a tocala nunca máis, senón que sexa precisamente unha que quede definitiva 100% e que nunca pois, teñamos a desgracia de que aquí no Concello, pois en 10 anos, en 15, os que sexa, pois polo que sexa teñamos que volver a abrir esa zona polo que fora. O que nos aseguramos é de que quede ben, e ben definitivamente. De acordo? E non oculto, porque vostede novamente intenta manipular aí un pouco os argumentos, o PP nunca estivo en contra de facer esta obra. O PP estivo en contra de facela sen a achega do titular da estrada, que é o Ministerio. Se o titular da estrada, o Ministerio, aporta cartos e incluso chegase a unha especie de acordo un pouco equiparable ou equiparativo, aí sí, o que estábamos en contra era de que o 70% desta obra fora financiado con recursos propios do Concello. Pero non foi ningunha ocultación, falouse aquí no pleno máis veces,
o dixemos por activa ou por pasiva. Agora ben, o Pleno nos indica que debemos facer isto mediante unha moción e demais. Nos acatamos e facemos. E aquí estamos facendo esta obra con estes recursos. Nós na obra estamos completamente de acordo. Non estábamos coa financiación. O Pleno di que a financiación siga adiante por este xeito. Ben, nós seguimos, pero non ocultamos nada. Non estamos intentando contradecirnos, nin xogar ao que dixen nun lado, digo noutro e logo cambio. Completamente transparente. E a mí me parece que está bastante claro a nosa posición. Totalmente a favor da obra. Non tanto da forma de financiación. O Pleno nunha moción indica que debemos seguir adiante. Aquí estamos acatando o mandato do Pleno. Non hai máis. Non hai máis. Agora ben, acatando o mandato do Pleno tamén tentamos facelo o mellor que se poida. De acordo? Resposta á señora Rodríguez, sí, existe, teña aquí presente o compromiso da segunda fase para completala, de acordo? Evidentemente, unha vez licitado isto, que é o que nos ocupa agora, evidentemente, falaremos co mesmo redactor do proxecto para que faga a modificación da segunda, ou póñase xa a redactar a modificación da segunda parte, co cal aquí queda o compromiso de que continuarase coa segunda parte para completar a totalidade, pero farase, evidentemente, intentando incluir todos os servizos, obviamente, para que quede ben completado, igual que a primeira fase. Non sei se, señora Rodríguez. Sí, celebramos estas palabras de compromiso, esperemos que sexan realidade. É falso completamente que vostedes estuveran sempre a favor da obra. Recordamos o seu discurso estrella en campaña electoral. En contra, non veña ahora delle voltas, pero nunca estuveron a favor desta obra. Jamais. Queríamos saber tamén que, se nos pode contestar, que plazos manexan para a execución da obra e queríamos recomendarlles que fixeran un seguimento exhaustivo, que estuveran atentos, tanto nesta obra como no seguinte punto que se vai a falar despois do coworking, para que non lles pase o que xa lles pasou co proxecto de Lavandeira, por non estar atentos e por non facer o seu traballo. Nada máis. Moitas grazas, señor Baera. Miren, poden decir o que queiran. Pero por moito que fale vostede aquí e por moito que agora diga o contrario do que dixo na campaña, a súa campaña electoral, igual xa non o lembra, van 2 anos, baseouse en 3 mentiras. As dúas principais, os orzamentos. Os orzamentos que levan 2 anos vostedes sin orzamentos. Nunca na historia do Concello de Cabanas pasou tanto tempo con orzamentos prorrogados. Primeira mentira. Segunda gran mentira da campaña, humanización. Esa campaña sucia que fixeron, falsa, baseada en mentiras, e que os levou a estar onde están. Non diga aquí agora o contrario. Fixeron poñer en contra a xente de Laraxe dicindo que non se haga a humanización na nacional, que se invierta en Laraxe. Eso dixo vostede. Gravou os seus mítines, están por aí na rede. Se non os eliminou, porque mellor agora fai unha limpeza para que a xente non atope esa hemeroteca tan bonita que temos. Pero todas esas mentiras e todas as cousas que din agora non cambian a realidade. Non cambia que a obra está recortada sen xustificación. Non cambia que a obra é máis cara agora sen xustificación. Non cambia que non hai financiamento do Ministerio de Transportes e que agora vostede defende esta obra. Non cambia que non nos deron e que negan que os técnicos dean unha explicación técnica dos cambios da obra. Non cambia que actuou unilateralmente sen consultar con ninguén ou que se ten acordos non son públicos. Non cambia que a obra é unha emenda á totalidade ao discurso da campaña do Partido Popular de 2023 que agora admite o que antes criticaba en circunstancias aínda peores. E non cambia que a actuación completa segue sendo unha medida urxente e por iso mesmo non bloqueamos, como fixo o Partido Popular, por certo, que tivo 2 anos nun caixón. Se quere, volvo a repetir o que dixen antes porque sigo pensando que é un bo resumo do seu goberno. Actuación unilateral, antidemocrática, ignorando a vontade do Pleno, opacidade,
falta de diálogo, transparencia, incoherencia entre a palabra e a actuación, ignorancia ás necesidades da veciñanza, incapacidade, falta de traballo e moita propaganda. Moitas grazas, señor Varela. Señor Pérez Sardiña. Sí, a ver, evidentemente na comisión dixo o que dixo, está grabado. Eu non lle escoitei esa explicación que acaba de dar agora aquí no pleno, que sacou da manga simplemente para sair do paso. Simplemente para sair do paso unha vez máis. Non son 3, son 7, son 6, son 8, como os pinos, igual. A min o xogo de cubiletes é que me leva sempre ao mesmo sitio. Non ten que ver cubiletes. É tan sinxelo como iso. E vostede mesmo na comisión falou desa posibilidade asegurándoa, non dubidando como está facendo agora. Que quixo dar a entender unha cousa que se lle escapou, pode ser. Claro que non estaba falando con nós, iso témolo claro. Esa mensaxe non ia dirixida a nós. Pero vostede verá cando anunciou que foi a demarcación de carreteras, nesa época fixo unha publicación sobre precisamente Cardeita. E iso non lle pedimos nós, non lle pediu a demarcación, saiu de vostede. Se nos engade Laraxe, a nosa sorpresa foi Laraxe, porque dixo, bueno, o Cardeita xa o dixo, pero Laraxe novo, bueno, pues está ben. Será que tamén quere cumprir un pouco o que dixo en campaña de que algún diñeiro ten que ir para Laraxe. Algún. Mire, sobre o que comentei, para min está claro de que hai tamén lle quere reivindicar a demarcación de carreteras, pero non o está facendo. A demostración son os 50.000 euros máis que suma o proxecto vostede. Esa é a demostración. Que pode sumalos, non digo que non os sume, pero digolle, home, reivindiquen que hai que a demarcación de carreteras. Teñen a valentía, poideron non incluir no acordo, non lles deu a gana. Porque yo lo dixemos na comisión. Eu tampouco quería forzar unha votación aquí para engadir, facer un voto particular, que poden non facer. Porque nós nunca estivemos en plan bloqueo. Estivemos en plan mellora. E seguimos en plan mellora. Que non nos fan caso, porque están aí como bueno, teñen as orelleiras mirando para adiante, pois non pasa nada. Agardemos que agora que se faga, algún día pois haberá que mellorar, evidentemente, porque, como xa comentei, ten deficiencias en canto á accesibilidade peonil. Deficiencias claras, ademais. Está feita para accesibilidade de vehículos. Semirrotondas, cambios de sentido. Bueno, está moi ben todo iso, claro. E os peóns? Que era para quen se reivindicou facer unha humanización? Os grandes esquecidos. E iso xa se resume só no cruce do Camiño das Cavadas, onde, recórdolles, unha persoa foi atropelada precisamente no sitio onde poñen un cedopaso no proxecto. Por iso non podemos votarlles. Non entenden. Con quen falan estas cousas? Con alguén? Non. Pero mesmo lles dixen os anteriores, é dicir, o anterior goberno tamén lles dixen o mesmo, parecido, con algunhas cuestións, pincelada, aínda non atropelaran a señora, pero máis ou menos é o mesmo. Por qué? Porque os problemas seguen sendo exactamente iguais e non nos van resolver totalmente. Agora que van resolver un reventón no saneamento, vale, 50.000 euros máis, vale. Esa é a xustificación deses 50.000 euros máis que non son capaces de poñer aquí ou de explicar e poñer en riba da mesa, e dicirlo claramente aos veciños, porque fan a obra aí. Dende o noso punto de vista, pois a abstención e un acordo que debía de ter unha unanimidade, pois non a ten. Ese é o resultado. Por qué? Pois porque traicionan tanto as súas propias campañas electorais, o que lles dixeron aos veciños, como tamén os principios que deberían de levarse a cabo nesa actuación.
E pola nosa banda, pois terán noticias, evidentemente, porque isto non vai quedar aquí. Faremos unha moción para reivindicar a demarcación de carreteras e se faga todo o demais. Xa sei que vostede vai aprobar e que tal, pero despois as mocións fan como sempre, quedan no caixón e tardan meses e meses, incluso en publicalas nas redes sociais. Se tardan 2 meses en publicar unha moción nas redes sociais, xa non me quero pensar o demais. En canto á devolución dos cartos, que tamén é un tema interesante, efectivamente 150.000 euros do ano 2021 non son 150.000 euros do ano 2027. Iso sabe todo o mundo. Que lle vou explicar. Cando vamos á compra, vémolo ano a ano, é algo moi sencillo. Entón, están perdendo cartos, están perdendo subvencións, están perdendo o valor de subvencións, atrasando as obras. Iso é unha realidade, non hai máis que explicar con iso. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. A ver, eu creo que na comisión quedou ben explicado. Isto igualmente sorpréndeme as súas verbas dicindo que o acordo era coas rotondas e agora o digo pasa a oír do paso. Eu creo que na comisión expliquei ben que a demarcación dixo que eles vían prioritario ou primeiro querían centrarse neso. Tampouco así o vou a repetir por si acaso, tampouco dixo que foran a comenzar pronto, nin mañá, nin o ano que ven. Dixo que antes de poñerse coa humanización terían outras prioridades ou cousas na cabeza, como é as rotondas. E dixo as dúas rotondas. Eu, evidentemente, vamos, incluso na próxima reunión invítolle se quere a vir comigo á demarcación e ali estamos solicitándoles esta participación na futura humanización. Xa lle digo, van decir o mesmo, pero van a decir eles. Creo que evidentemente debemos loitar porque participen un pouco máis nunha estrada que é da súa titularidade. Evidentemente, toda a axuda é benvida para sempre conseguir cartos para cabanas e conseguir as mellores obras. Eu comprendo o que vostede di da prioridade peonil, da seguridade peonil neste tramo, que era o que a lo mellor pois, comenzou todo isto. Sen embargo, tamén o marxe de actuación é o que é. É dicir, estamos nunha estrada nacional con edificacións a ambas marxes xa consolidadas, líneas xa consolidadas. Neste proxecto pois, inténtase conxugar todo o que é unha mellora peonil e tamén coidar o tráfico rodado que evidentemente existe, é unha estrada moi importante. Sabemos pola Ponte de Pedra que nesta estrada circulan alrededor de 10.000 vehículos ao día. Evidentemente, se circulan pola Ponte de Pedra, un pouco máis arriba, aí andará a cifra tamén. É un tráfico moi elevado, é unha estrada que soporta moito tráfico, é unha vía de comunicación moi importante e, evidentemente, hai que intentar conxugar da mellor maneira as prioridades e a seguridade peonil, por suposto, coa seguridade rodada que tamén é moi elevado. Todo, pois, quizás nunca se pode acadar. Neste caso, penso que igualmente o proxecto sí que acada melloras para ambos os dous, soluciona, como ben se di, a rotura da tubería que hai aí. O proxecto xa viña de antes da rotura. Estas modificacións de proxecto levan meses facelas, non se fai nunha semana pa outra e a tubería rompeu fai pouco. O redactor do proxecto xa estaba con este encargo antes desa rotura ali no cruce co camiño das Cádivas. E a nosa intención, evidentemente, é que quede o mellor posible e o mellor feito, pero sin ocultar nunca nada. Vostede di que unilateralmente facemos e desfacemos, estamos cumplindo o mandato do Pleno, que é que fagamos a obra. E aquí o estamos cumplindo. Vale. Nada máis. Procedemos á votación. De acordo. Votos a... Quere dicir... Vostede, perdón, os plazos. Evidentemente, nos sabe como ben sabe agora mesmo, lle remitimos este proxecto á Deputación. A Deputación o ten que aprobar tamén no seu pleno e devolvernos a comunicación de conforme quedou aprobada. Na reunión que houve co presidente da Deputación houve o compromiso de darlle a maior celeridade posible. Eu comprendo que alrededor de a lo mellor un mes, 2 meses ao sumo o teríamos de volta e a partir de aí estaríamos xa en condicións de
de poder solicitar xa as autorizacións e licitar, de acordo? As autorizacións por parte da demarcación de estradas tamén se comprometeron verbalmente a que iban darlle a maior prioridade posible para intentar facelo. Eu espero e desexo que cun pouco de sorte, acabado o verán, estiveramos xa en condicións de poder licitala para que xa no último trimestre do ano poidese levarse a cabo xa a obra propiamente dita. Perdón, que me olvidaba. Facemos a votación, de acordo? Votos a favor da modificación do proxecto? Votos en contra? Abstencións? Vale. Pasamos, polo tanto, ao segundo punto do día, que sería a licitación da obra da rehabilitación da nave municipal do polígono Vilar do Colo e creación do coworking, que é financiada cos fondos Next Generation. Informa, secretaria. A Comisión Informativa de Urbanismo, Obras e Servizos, en sesión extraordinaria celebrada o día 21 de abril de 2025, no punto da orde do día referente á licitación da obra de rehabilitación da nave municipal del polígono Vilar do Colo e creación de coworking financiada con fondos Next Generation, ditaminou por unanimidade o ditame que se lee a continuación. A proposta do Pleno é a seguinte: aprobar o proxecto técnico redactado por Cerna Arquitectos para a rehabilitación da nave municipal del polígono Vilar do Colo e creación de coworking cun orzamento de 509.557,0 euros e 107.006,97 euros de IBE, o que importa un total de 616.563,97 euros. Segundo, aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto simplificado, tramitación ordinaria, con varios criterios de adxudicación de apreciación automática para a licitación da obra rehabilitación de la nave municipal del polígono Vilar do Colo e creación de coworking. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares que rexeran o contrato incorporados ao presente expediente. Cuarto, aprobar o gasto correspondente con cargo á partida 151.632.00 do vixente orzamento de gastos. Quinto, dar conta da presente resolución da intervención á tesourería aos efectos de practicar as anotacións contables que procedan. Sexto, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Sétimo, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación. Oitavo, designar os membros da mesa de contratación e publicar a súa composición no perfil do contratante. Manuel González López, que actuará como presidente da mesa, Irene Suárez López, secretaria interventora da corporación, Juan Carlos Anca Santos, vocal, María Elisa Bamón de Reigosa, vocal, e Susana Fernández Muiño, que actuará como secretaria da mesa de contratación. Ben, este pois tamén foi xa outro punto tratado na comisión desta semana. Pois, lóxicamente, trátase xa por fin, a licitación da obra desta rehabilitación da nave, coa creación do coworking da mesma. O proxecto é o xa acontecido na anterior legislatura, agora sae para adiante. Quen dá de intervención, señor Ladra? Buen día a todos y a todas. Bueno, desde el Grupo Socialista, evidentemente, pues vamos a votar a favor de este punto. Nos alegra de que por fin se pueda traer ya a pleno esta licitación. Una obra solicitada en el anterior mandato que va a ayudar a que nuestro polígono pues, tenga más actividad, puedan venir pues, muchas más empresas alcabanas para desarrollar su actividad. Es una obra muy necesaria, ya no solamente por la parte de coworking, sino porque rehabilita por completo la nave que actualmente pues, está en un uso muy parcial de sus posibilidades, ¿no? Así que bueno, por nuestra parte nos alegramos de que se pueda ejecutar ya la obra y esperemos a ver si nos puede dar en este caso pues unas cifras, unas fechas aproximadas de empiezo de ejecución aproximado y de finalización de las obras. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, este proxecto é sen dúbida un dos que máis orgullo nos dá do noso paso polo goberno de Cabanas. No anterior mandato, desde o BNG, puxemos en marcha unha proposta ambiciosa con visión de futuro que hoxe por fin chega a este pleno, aínda que moito máis tarde do que debería, a licitación do coworking de Vilar do Colo. Estamos a falar dunha das maiores subvencións a un proxecto conseguidas na historia do Concello de Cabanas, 706.989,45 euros, para rehabilitar a nave municipal e construir, equipar e poñer en funcionamento un espazo de traballo compartido que sirva para acoller proxectos de emprendemento, facilitar a creación de emprego e dinamizar económicamente o noso municipio e a comarca.
Pero este espazo non debe ser concebido como un contenedor físico. O coworking ten que ser, ademais, un servizo público útil, con acompañamento técnico, apoio nos trámites e impulso real á innovación e á economía local. É dicir, un recurso vivo, un recurso dinámico e ao servizo da xente que quere emprender. Por iso, hoxe, desde o BNG, pois celebramos que por fin chega a este pleno a súa licitación. Pero tamén temos que dicilo alto claro, non vai sen tempo. Porque o que fixo o goberno do Partido Popular con este proxecto foi injustificable. Esta subvención foi notificada ao Concello en abril de 2023, en plena período preelectoral. Un mes despois, o Partido Popular fíxose co goberno municipal e o proxecto foi directamente a parar a un caixón, paralizado, esquecido e ignorado durante meses. Tal e como se pode ver na documentación deste expediente, non foi ata finais de outubro de 2024, case ano e medio despois, cando comezaron a dar os primeiros pasos para desbloquealo. Cun grave risco de perda de financiamento que, por sorte, aínda non se materializou. Cando queiran. Gracias. Dicía, tal e como se pode ver na documentación deste expediente, non foi ata finais de outubro do 2024, casi ano e medio despois, cando vostedes comezaron a dar os primeiros pasos para desbloquealo, co grave risco de perda de financiamento que, por sorte, aínda non se materializou, pero que podría ter significado a perda de máis de 700.000 euros para Cabanas. Resulta escandaloso que quen presume de xestión responsable sexa quen de poñer en perigo investimentos millonarios, mentras se gaba de aforrar 500 euros no radioenlace, tema que, por certo, polo que xa falaremos cando toque. O goberno de Cabanas é un goberno sen ideas, sen proxectos, sen ambición de futuro, e iso agrávase cando por desidia ou por falta de interese poden deixar escapar oportunidades como esta que tanto os costou conseguir. Porque seguramente vostedes non o saiban, pero para conseguir esta axuda houbo que traballar moito, houbo que petar en moitas portas, houbo que escoitar moitos nós e seguir traballando até que se conseguiu o financiamento, porque é un proxecto fundamental para facilitar que a veciñanza do noso Concello poida poñer en marcha os seus proxectos empresariais. Hoxe, coa aprobación desta licitación, consideramos que é un bo día para Cabanas, pero que quede claro, este non é un proxecto seu, é un proxecto construído co traballo e coa vontade política de quen cremos na capacidade da nosa xente, das nosas veciñas e veciños para emprender, innovar e crear futuro aquí. E imos estar vixiantes para que non pase o que xa pasou con outras axudas, como a coberta do pabillón de Lavandeira, onde a súa incapacidade para xestionar fondos públicos levou ao Concello a asumir importantes custos económicos. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Sí, bo día. Ben, na comisión xa votamos a favor, inda que, bueno, tamén temos que decir que participación tal e como manda a Comunidade Europea sobre estes fondos non hai moita. Para mostrar o botón de que para asinar un simple DACI neste Concello, este Concello non ten, a pesar de que paga moitísimos cartos a unha empresa que leva a xestión digital da documentación, pois os concelleiros non sei se somos peregrinos, pero prácticamente. Hai que andar facendo, bueno, non sei, outro día derme un papel a firmar, eu supoño que se certificará que o asinei eu, para que facer un documento digital, porque as firmas teñen que ir en documento digital, evidentemente. Alguén terá que certificar que fun eu que asinei ese papel. A plataforma non permite que os concelleiros asinemos documentos, que, aínda que a pesar de participar como membros de órganos colexiados. Iso é unha cousa, unha anomalía que nos debería de facer reflexionar do que se está facendo. Outro día, pois, tivemos que asinar outro documento máis, e resulta que o temos que meter por rexistro. Por rexistro. Registrar un documento maiores que se nos pasou para asinar. Igual, vostedes creen que este Concello está preparado para algo? Está preparado para algo? Neste sentido, é que non se pode chegar ao expediente. Sí, efectivamente, non sei, eu supoño que asinaríamos, pero a mí mandouseme pasalo por rexistro
Eu pasei no por rexistro, pero que non o podíamos engadir ni siquiera o expediente. É que cando se convoca unha comisión un pleno, Sí, eso entendo, os pero... expedientes relacionados coa comisión, Sí, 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 perdona que sí, sí, interrumpa o sí. seu turno de palabra, quedan bloqueados. Entón non se pode engadir nin sacar ningún documento dese expediente ata que pasa o pleno e a comisión. Eu non estou falando diso, señor alcalde. Estame entendendo perfectamente. Estou dicindo que temos máis dificultades para participar e para traballar normalmente nun órgano como este. Pois mire, algo tan sinxelo que temos que presentar unha firma e temos que facelo como se fóramos peregrinos, igual. Non debemos de ser nin de veciños deste concello, estes concelleiros que estamos aquí. Entendio? Iso entendio, creo que entende, verdade? Eu xa non me estou dicindo, a ver, se quere entrar no tema de que se nin diron 48 horas, a ver, eu cando me mandan un papel a asinar, o mínimo ético, é dicir, mire, é sobre esta documentación, pero é que eu non tiña coñecemento, nin o máis mínimo coñecemento dese expediente. A mí mandan un papel para firmar sobre un expediente, e eu que sei que é iso. Sei que algo falaban dun coworking, non sei que, pero nin sabía os detalles, nin que se tramitou, nin cal... A ver, un mínimo de respeto. E, a ver, o apuro, evidentemente, a mí non me gustou, porque se che dan un expediente que ten tropecentos documentos, con miles de páxinas, home, que mínimo que 48 horas, que mínimo. Xa non vamos pedir, vamos, non lles vou pedir moito máis, que mínimo. É dicir, que cando se non declare má urxencia, dígame, mire, isto é urxente, por que? Porque temos que convocar a comisión a tal hora. Pero iso non o dixeron tampouco. É dicir, non dixeron absolutamente nada. E, bueno, xa o de firmar, rocambolesco. Rocambolesco. Non, é que non, é como se non fóramos membros da corporación. Oh. É que, claro, administrativamente, como se afronta isto? Temos que estar preguntando por ese papel, este ou outro, aínda a estas alturas. Isto non pode traballar así, pero bueno. En calquera caso, o coworking parecenos ben, sobre todo porque a mañá a nave a ver se os traballadores teñen un espazo digno, por fin tamén, os traballadores municipais. Agora mesmo están nunha nave bastante precaria, que é por iso polo que aprobamos. Porque a nos, no tema do polígono sí que nos parece moito máis importante e relevante para Cabanas, dunha vez por todas, que modifiquemos o plan parcial. Pero, bueno, xa sabemos que vostedes están obsesionados co plan xeral, pois esa parte non vemos que teña moita intención de facer nada. Pero, en calquera caso, o que sí que é importante para Cabanas son os usos comerciais e igualar a nosa normativa a DCN, que non fixemos no seu momento por unha turronería, estamos atrasados, xa non son os outros temas que dixen, senón tamén neste, por cuestións e decisións que o único que fan é lastrar o progreso no noso concello. Por lo tanto, nos imos aprobar esta proposta porque vai no camiño de facer tamén usos comerciais e de outro tipo, do polígono, que sempre estivemos a favor e parecenos estupendo, nada máis. Moitas gracias, señor Presaliña. Xa non sei que dicir exactamente. Máis alá de que evidentemente o expediente é bloqueado e polo tanto sí que queríamos a maior celeridade na xestión desta licitación que traemos hoxe aquí, pois sí, intentase evidentemente firmar os documentos e facelo coa maior rapidez posible. Isto tamén xa o falamos na comisión, porque houbo máis de 48 horas, xa que incluso houbo Semana Santa de por medio, xa que a comisión foi convocada o luns seguinte. E os documentos mandáronse a semana anterior, co cal días para ver isto, pois eu considero que houbo de sobra. Nós, evidentemente, pois firmáronse antes por sede electrónica, logo convocouse, cando convocouse vostede non había firmado todavía, e evidentemente ao convocar o expediente quedou bloqueado e logo non se pudo firmar polo método tradicional e achegou a firma outro día. Ben, non hai ningún problema, xa está. O importante é que se teñan as firmas dos documentos e que poida sair adiante o documento. Quero dicir,
non é un asunto que pase a maiores, que evidentemente. En canto ao bloqueo dos expedientes, que saiba vostede pois, que eu tamén lle dixen á empresa que leva a xestión dos archivos do Concello que consideraba que eso podería se modificar de alguna maneira e realizarlo, polo menos que o mirasen. Vale. En relación á pregunta dos prazos, a licitación estamos como quen di facendo agora mesmo xa, o sea, este é o acto da licitación e a partir de aí as empresas terán uns 20 días naturales para chegar as ofertas que consideren. Unha vez pasados eses 20 días, pois será valorar xa a oferta e coa posibilidade de comenzar xa en canto a empresa adxudicataria pois estime que ten a disponibilidade dos recursos e dos medios para empezar. Co cal tería que ser en breve, en todo caso. Mais alá do que poida tardar a empresa, que lóxicamente me imagino que non gañará a licitación hoxe e aparecerá mañana. O gallá que sí, pero non soe darse ese caso coas empresas e as obras. De acordo. Respondendo por último o BNG, pois evidentemente o coworking a obra non estivo paralizada, nin moito menos. Evidentemente, pois suceden outras cousas polo medio, hai que atendelas, os recursos son os que son, sería o primeiro interesado en telo xa resuelto de antemán, que non teño ningún interés de andar xogando coa subvención e aumentando un risco innecesario para unha obra que vais acabar facendo. O sea, son o primeiro interesado en telo feito canto antes. E se non se puido facer, foi, por exemplo, porque houve que facer un informe, neste caso que o fixo a Deputación, de viabilidade do proxecto, porque ao superar a contía do €500.000 había que facer un informe de viabilidade, o fixo a Deputación tarda un tempo, a Deputación mandou un informe negativo da viabilidade do proxecto, houve que facer algunha pequena modificación, unha cousa menor en todo caso, que non repercutía nada de gravidade, pero houve que facer algunha modificación, houve que volver a mandarlo á Deputación, tivo que volver a facer o informe, neste caso xa revisado e ben valorado, e logo xa se puido pois firmar os DACIs e todo este tipo de cuestións. Por lo tanto, houve máis pasos polo medio, que eu entendo que a lo mellor non se teñen coñecemento destes pasos intermedios que houve que dar, pero que en todo caso houve que percorrelos, que non eran dunha semana para outra e que evidentemente sumaron tempo a esta licitación desta obra. Se non os tiráramos que dar, pois o galla que a obra estivera xa licitada e incluso acabada, pero ningún interés en retrasala, nin moito menos. Vale, non sei se alguén quere engadir algo máis, señor Lara. Nada, quería matizar de que, bueno, que yo me voy a abstener, pero que mi voto sería favorable, solamente que por problemas técnicos no se pudo firmar digitalmente. No, si no lo estoy discutiendo, estoy... Sí, no. Nada, está firmado. Quería matizar el voto, nada más. Vaise notar a opinión favorable ou o voto en conciencia favorable para a obra, aínda que por seguridade da subvención e maior seguridade, e así lle agradecemos, faga a abstención. Procedemos a señor Pérez Sardiña. Bueno, non sei se vale con abstención, non sei, bueno, é igual. Eso saberán, no mellor os xurídicos. Ben, non sei por que se lía, señor alcalde, é dicir, o tema da comisión xa tiña zanxado, e no tema da comisión, evidentemente, vostede pois avisoume a min que non podía participar porque non sei que, bueno, cun ton un pouco saído de sitio, e eu contesteille bravamente porque me parecía unha falta de respeto. Iso é así. É dicir, ou seña, para unha comisión que na que tiña que participar, dime que teño que firmar, bueno, non é que me diga que vou convocar unha comisión, que non sei que, ou pleno, que fora. Pois te demandame un documento para asinar sin explicarme para que. E, antes de 48 horas, retírame o documento para convocar unha comisión e despois, claro, evidentemente bloqueas e todo iso. A ver, legalmente non se pode desbloquear un expediente dun pleno. No expediente do pleno se poden andar quitando e poñendo documentos, sabio. Iso é legal, Eu ata aí chego. E aí entendo, é dicir, pero, home,
Eu cando vieron aquí, eu penso que resolvemos cando había que participar, asinei o documento e xa está, ni máis ni menos. Que ao mellor non é moi ortodoxo, bueno, non é, pero tamén eu o que quero é que reflexionen sobre a propia plataforma e as súas limitacións. Que os concelleiros non temos que andar registrando os documentos, non podemos ni siquiera sumarnos a un expediente. Dicir, a ver, isto hai que facelo con anterioridade e hai que preparar a documentación con anterioridade. É o que me estou referindo. E tamén aclarar as cousas con anterioridade. Que así a salto de mata, como acaban facendo, é dicir, atropelando a todo o mundo, iso non é o que me parece mal, é o que manifesto, claramente. Non ve? Hai un concelleiro que non dou nin asinado. Dicir, e non é porque non quixera ou non poidera ou, bueno, ao final non se introduce o documento no expediente. Dase de conta de todo o problema que hai aquí. Eu doume perfectamente de conta, E iso non é problema de que si ya tuvo tiempo a mirar a documentación. Non, mire, perdone, non é así. Os seus tempos non son os dos demais, nin o que vostede ve, vemos os demais. Iso está claro, E para participar hai que estar informados. Xa yo dixen 20 veces. E para vostede o problema da información é moi gordo. É moi gordo. Eu teño claro xa, é unha das cuestións, unha das consecuencias do que acaba de pasar hoxe aquí, ven dese problema seu, particular, non como, nin siquiera, ou seña, como actúa como alcalde. A información é para participar. Tamén xa yo dixen no orzamento. Nada máis. Grazas, señor Pesadinha. Eu creo que é afondar xa no problema nas intervencións e non vamos a estar nunca de acordo del todo, polo menos. Únicamente, en todo caso, reitero novamente que sí que era certo que tiña acceso ao expediente, tanto por ser electrónico. Tiña acceso a todo. Cando despois tiña acceso vale? Queda claro. E antes, retirou os paus, non vai por afirmar, antes se pode acabar a documentación. Iso non é claro, isto non entende. Ainda de Deus. Pero que entende, cando foi informado, vale, non foi nada máis. Ben, me remito ás miñas palabras. Procedemos á votación, de acordo, se vos parece. De acordo. Votos a favor da licitación pois da obra da rehabilitación da nave municipal do polígono e a creación do coworking financiada cos fondos Next Generation. Abstencións. Votos en contra ningún. Queda, polo tanto, aprobado. Pois non hai máis ordes na convocatoria do día e procedemos a levantar a sesión. Moitas gracias a todos.